sentencia do Tribunal Constitucional do Estatuto é un golpe de Estado no Poder Judicial contra as decisións democráticas da ciudadanía, por tanto, contra a ciudadanía popular. Iso é o máis grave. É unha subversión das xerarquías e das funcións dos tres poderes famosos de Montesquieu, que sei que é o único modelo posible para que haxa un Estado democrático nunha sociedade. Que é falso. Bueno, é exactamente eso. Como unha colección de individuos designados políticamente que se pasaron do tempo, que debían estar dimitidos porque cesaron as súas funcións, que por enguedellos entre as forzas políticas dominantes do Estado non se remodelou. Ao cabo de 4 anos que foi o Carlos Colón rascando a barriga e discutindo se se vai ou non se vai. Como poden poñerse por enriba do povo catalán con un 90% a favor do Estatuto sin mutilar nas Cortes ou no Parlamento. E mesmo por riba das Cortes españolas que, mal que cepillado, non sei que cepillado, sacan o Estatuto que ainda tiña algo. É un Estado de Derecho, é un Estado de derechas, que é distinto. Por tanto, é unha dictadura de burguesía. Non é un Estado de derechas. Os terroristas, e digo así, porque hai que empezar a falar con toda claridade, arriscándose o que ven. Os terroristas máis perigosos neste momento, se os cito catro, non só andan ceibos, senón que están no mando. Cito os catro: Mariano Rajoy, Fernández Torrón, Rubalcaba